Pois hoxe veño con un reto pequeniño, porque despois do ben que saíron esas bolboretas, e do moitísimo que me gustou ver as bolboretas no Facebook, no WhatsApp, ata as que vexo pola fiestra as bolboretas de Noa que me encantan, pois hoxe veño vos a propoñer aprender a debuxar unha elefanta. Por que unha elefanta e non un elefante, diredes vos? Bueno, porque eu non sei vos, pero eu non os distingo. E daquela eu debuxo elefantas. Despois cada un que debuxe o que queira. E por que un elefante? Bueno, ou un elefanta, pois porque é un debuxo que teño así bastante dominado e que as cativas e cativos da liricia pois lles gusta moito. Para debuxar unha elefanta precisamos un material de debuxo que pode ser un rotulador, unha cera, un lápiz e unha superficie na que debuxar, que pode ser un papel ou, no meu caso, vou facer nesta pizarra branca a ver se me ve ben. O primeiro que se debuxa da elefanta é a trompa. Debuxamos así unha trompa. De acordo? Eso é a trompa. Hai que botarlle unha pouca imaginación. O segundo que se debuxa é a cabeza. Así, unha boa cabeza. Despois veñen as pernas, que saen directamente da cabeza. Estes elefantes son así bastante sinxeliños. Elefantas son bastante sinxeliños. Baixamos así, poñemos 3 uñas, a ver se se ve. Subimos, vimos por aquí. E agora hai que intentar que estén máis ou menos equilibrados, vale? Que sexa máis ou menos simétrica a elefanta. Xamos a pata e poñemos outras 3 uñas, aí. Agora imos polas patas de atrás, que saen de aquí, e aquí temos tamén as uñas, así, porque é unha elefanta en 3D. Vedes? E agora as orellas, que son unhas orellas grandes, tipo dumbo, que saen de por aquí, aí como se fora unha bolboreta tamén, que xa estedes dominadas. E por aquí, outra orella. De acordo? Agora o rabo, que sale así, e leva por aquí uns pelos, e faltaríanme os ollos. Poñemos un ollo, e aquí, deste lado, poñemos outro ollo da elefanta. Quedame un pouco mirolla, porque é un pouco complicado debuxar aquí, que non teño moito cerca. De acordo? E agora, se queremos facer máis realista, poñemos aquí unhas, así na trompa, unhas raias, e unhas raias tamén aquí nas pernas, facendo xeonllos, e xa teríamos unha elefanta. De acordo? Bueno, podemos facer de moitas maneiras, podemos facer elefantas grandes, podemos facer elefantas medianas, tunealas con formiñas, podemos facer elefantas pequeniñas, como esta, podemos facer elefantas e decoralas con un collage. Por exemplo, eu aquí empecé a pegar anaquiños de papel de periódico. Podemos facer de cartolina tamén. Esta está feita con unha caixa de cereales para despois poder xogar ao mellor con elas. Podemos facer ata con un rollo de papel higiénico tamén. E a miña favorita, que é esta que está toda chea de corazóns. De acordo? Bueno, pois eso. Retovos a que fagades a vosa elefanta, cada un como queira. Axudadelle a facer aos cativos, xa vedes, a forma da elefanta é moi sinxela, despois elas e eles que decoren, que pinten, que peguen pegatinas, o que queiran. Espero que mo compartades comigo. Bueno, moitos bicos e boa fin de semana. Chao, chao.